Sen Ourense non hai país é unha sección do podcast de Orgullo Galego que, como sabedes, levamos desenvolvendo 2 anos. Nestes 2 anos tocamos temas tan diversos como pode ser o entroido, tamén tradicións do outono, falamos sobre transporte, sobre migración, sobre temas moi diversos, e hoxe vamos a tocar outra cuestión moi distinta, porque está ligada tamén a problemáticas que se dan en todo o país, en este caso máis específico que Ourense, e vamos a falar sobre o deporte. Darvos a benvida a todas e a todos a este podcast Orgullo Galego, e para comezar quero dar a benvida ás nosas persoas convidadas, que temos por un lado a Raúl Basalo, membro da directiva do Club Baloncesto de Allariz. Moi boas, benvido. Grazas por invitarnos. Temos tamén a miña dereita a Ruth Reza, ex-gimnasta, profesora de danza e concelleira do BNG na cidade de Ourense. Moi boas. Boa tarde, moitas Graciñas. grazas. Tamén a miña esquerda está Candela Bouzas, que é xogadora e capitana do Rosalía. Benvida. Boa tarde, moitas grazas. E, por último, tamén temos connosco a Ricky Serrano, que é rider de BMX. Benvido e moitísimas grazas. E vou a comezar contigo, Raúl. Bueno, teño unha pregunta xeral para todas e todos, para ir comezando, non? Que nos contedes un poquinho, pero, bueno, a vosa relación co deporte tamén para poñer en contexto a xente que nos está a escuitar. Bueno, pois aparte de cativo de ter practicado deporte, despois xa nunca máis estive en federado, pero cando empezou meu fillo a xogar o baloncesto en Allariz, o de sempre pedironos botar unha má aos pais, porque os clubs ao final ten que ser xente que sepa do deporte e despois moito voluntariado para botar unha man. Empecé así pouco a pouco e desde fai 15 anos son membro da directiva en diferentes roles. Teño asumido a presidencia, o tesorería, secretario, agora estou de vogal, pero bueno, botando unha man no día a día, sobre todo no funcionamento do día a día. Non tanto do apartado deportivo, sino máis ben no apartado de organización. No teu caso, Ruti, bueno, tes tamén un vínculo co deporte dende hai anos, entendo que ainda continúa hoxe, non? Bueno, eu cambiei o que é a gimnasia por un exercicio físico un pouco máis creativo, pero sí, sempre estiven relacionada coa gimnasia rítmica, sí que fun adestradora, fun ximnasta, e tamén, pois, fun xuíza tamén. E chegou un momento que pois deixei todo eso relacionado coa competición e metime máis en todo relacionado coa danza. Pero é máis exercicio físico agora que... Claro, que antes. Sí. No teu caso, Candela, bueno, actualmente segues practicando deporte, pero dende cando ven? Pois eu levo xogando case toda a miña vida, xogando fútbol desde os 6 anos, creo que pois toda a miña vida relacionada co deporte, co fútbol e ata agora que sigo xogando, vamos. No teu caso, Ricky? Pois eu levo toda a vida practicando deportes. Empecé co fútbol ata que coñecín a un chico no pabellón dos Remedios de aquí de Ourense, no antigo Escape. Estaba practicando BMX. O vin, enamoreime a primeira vista. Entón cambié o fútbol polo BMX. Hasta aquí. Agora fago vídeos diso, do meu deporte e, bueno, moi ben. Logo falaremos un pouco máis o tema dos vídeos, pero continuo convosco. Quero preguntarvos un pouco, non, xa tamén os catro, pero un pouco a relación co deporte no sentido de moitas veces falase dele sempre en términos de competición, términos de resultados, de rendemento, etcétera, non? Pero claro, o deporte, eu tamén, bueno, no meu caso fixen máis 11 anos balonmán, entón o deporte é moito máis que uns resultados, que cunha clasificación, que todo iso, non? Ten un papel moi importante na vida e na sociedade. Entón quería preguntaros por iso, non? Un pouco como vedes a relación coa sociedade e tamén na vida vos e das persoas. Pois claramente que vai máis alá da competición, non? O deporte é saúde, sempre se dixo, e o deporte para todas as idades, porque moitas veces parece que só a xente moza pode practicar deporte, non? Pero sí que é para todas as idades. Últimamente pois constatouse un aumento da práctica deportiva en persoas maiores de 75 anos, non? Que iso tamén é importante. Parécenos que solo cando eres mozo, que non é para todos, é para a xente moza. Pois esos mitos van caendo, porque o que decimos, é o deporte saúde, e hai estudos pois que o demostran así, estudos científicos.
e claro que vai máis alá da competición. A competición exixe uns resultados, pero e é verdade que a hora de practicar un deporte, eu non sei se vos pasaba a vos, pero sí que che engancha eso de como ir conseguindo retos, lograr cousas, facer cousas que non conseguías facer, pois eso pois se xenera un benestar e xenera, vai te enganchando, vai facendo que queras practicar pois máis deporte e que é un deporte que é saúde e vai máis alá do que é a competición, que sí que pois eso é unha parte tamén importante do deporte, pero non é a única. E despois tamén permite establecer unha serie de vínculos pois con distintas persoas dentro do ámbito deportivo no que esteas, eso tamén é claro. E tamén xera, bueno, un benestar incluso tamén a nivel psicolóxico, sí, ¿no? Emocional. A nivel sí. A verdade é que eu, por exemplo, a hora de ter un problema na miña vida, eu uso o meu deporte para desconectar dese problema. Axúdame moitísimo facer deporte, ao final a todos os meus compañeiros que tamén o practican lles pasa o mesmo, entonces, como di ella, pois o deporte une, axuda e eu creo, para min é o máis importante da vida. E supoño que vos tamén o vedes igual, non, ese papel por unha parte social, non, de tamén de xerar comunidade, pero tamén de benestar individual. Eu vexo máis na parte de eso, de xerar comunidade, sobre todo ser o baloncesto un deporte en equipo, sí que somos quen de transmitir aos rapaces a importancia do traballo colaborativo, de pertenecer a un grupo, de que se faltas, se non estás comprometido co que faz, pois repercute en todos, podemos transmitir valores de, pois eso, desde respeto ás instalacións, respeto á roupa incluso de xogo, e a mí a nivel personal casi os problemas xenérame máis problemas o estar na directiva, así que pois nos comemos máis problemas no tema de xestión do día a día, das diferentes problemáticas que hai. Eu estou de acordo co dos valores, porque ao deporte, como o baloncesto e o fútbol tamén son de grupo, aprendes pois moitas cousas, a disciplina, a traballar en equipo, a estar comprometido co teu grupo, contigo, é algo moi importante que serve tanto para o deporte como para a tua vida ao día a día. Continúo contigo, Candela, tamén, porque hai unha cuestión, unha idea que quería poñer sobre a mesa. Bueno, son dúas realmente, non? E por unha parte, se detectades que hai moita presión, sobre todo cando és máis novo, para cada resultados, bueno, para moitas cousas, non? E por outra parte tamén que o papel dos pais, que eu sempre pregunto eso, eu tamén, como digo, cando facía balonmán, moitas veces o papel era nefasto. Depende, claro, tamén de que pais, de que deporte incluso tamén, non? E ás veces o papel é positivo, pero moitas veces son un papel tamén de presión sobre os rapaces, non sei como ves ti. Pois eu, no meu caso persoal, podo dicir que a miña familia, a verdad, que con moita calma, non? A min era algo que me gustaba e a miña familia pois dedicouse pois o meu tío, o meu abuelo ao fútbol moitos anos tamén. Entón nunca sentín esa presión, sempre o fixen porque gustoume e divertíame, pasaba ben, e a verdad que eu nese papel non encontrome ben, a verdad. A veces sí que pode ser tamén a hiperprotección dos nenos cando están no campo, pensando, a veces os papás non se dan conta que os nenos que están enfrente tamén son da mesma idade que as súas nenas ou que os seus nenos son. Tanto no baloncesto polo menos non pasa. Non hai ningún pai que pense que o seu fillo tan bo que vai vivir desto, que o vai quitar de pobre. A mellor no fútbol pode ser que algún teña que vai ter un Messi na casa, non sei, pero bueno, a mellor no balonmán, no fútbol femenino é moito máis complicado a mellor chegar a ser profesional que en outros deportes, non sei, dependerá de cada casa, claro. Tamén pensas, por exemplo, no teu caso, no baloncesto, que hai presión tamén para cada resultado sobre os rapaces, aínda que, quero dicir, o que falamos, que sexa moi complexo chegar categorías moi superiores, pero que esa presión ainda así no día a día ou non? Sí, bueno, presión sí que hai, pero a presión a veces é o propio equipo que vai xerando, así a miña experiencia, claro. Hai xeracións que salen que, sobre todo unha vila pequena como a nosa, hai xeracións máis competitivas, outras que son menos competitivas, e sí, cando a xeración é máis competitiva, que pois que adestran máis horas, que lle gusta moito máis, e que a veces é a única actividade que fan eses nenos en todo o ano, aí sí que se nota. Outros anos
pois hai rapaces que fan música, que fan piragüismo, que fan outras actividades, e a mellor, bueno, pois fan equipos que son menos competitivos. Non é, depende moito da propia dinámica desa xeración. É o que nos pasa a nos así por ser tan... Porque ao final non só contamos cos nenos que son do cole e de alguna vila limítrofe a Allariz, como Xunqueira de Ambía ou Sandías, que poden estar xogando en Allariz. Non temos a mesma filosofía todos os anos cos mesmos equipos, nos nunca nos marcamos ningún objetivo de que hai que estar en esta liga ou na outra. Casi vai xaindo tamén das propias demandas dos xogadores e das xogadoras. No teu caso, Ruth, porque o teu, claro, un deporte radicalmente distinto que pode ser o fútbol ou o baloncesto, entón, como ves un pouco nese... Eu, bueno, o que vexo é que o deporte non caeu da lúa aquí de repente, non? Está inserido nesta sociedade, entón é un reflexo da sociedade, é un reflexo do que existe das xeracións, un reflexo da comunidade na que se vive e polo tanto poden darse esas situacións puntualmente como non poden darse, non? Que depende e depende tamén de como, non sei, que moitas veces o mellor pois os proxenitores pois o mellor non saben encauzar determinadas situacións que les sinten ou pero bueno, pode darse esa situación, pero non é no caso da gimnasia pois a verdade que sí que hai tamén de grupo, pero bueno, é diferente, non é tamén é individual e tamén é de grupo, pero non en líneas xerais non se daban esas situacións para nada. E no caso do BMX, como se dá esta situación? Porque, claro, un deporte moito máis moderno, digo, falo a nivel da sociedade, non respecto pois, o balonmán, o baloncesto, o fútbol, que é algo que ten máis percorrido, non? A ver, eu ao final comecei no fútbol e noto moitísimo a diferencia tanto de nenos pequenos como de maiores nestes deportes urbanos. A cousa é que eu, por exemplo, cando entrenaba fútbol, eu tiña moita presión. Como dixo o meu compañeiro, hai moitos pais que ao mellor pensan que ten un Messi na casa e te ponen a entrenar moitísimas horas ao día, ao final eres un neno, gusta xogar ao fútbol e termina nunha pesadilla, que foi o que me pasou a mí. Pero no BMX eu teño a liberdade total de disfrutar este deporte, é o que me gusta a mí. Entón, sinto máis como... A palabra sería a liberdade que dá. Eu creo que case todos os nenos que están facendo estos deportes, que ao final cada vez está crecendo moito máis, porque tanto o BMX como o skate agora son olímpicos, os nenos só están tomando máis en serio, pero con esa liberdade que ten. E tamén, eu vou contigo, Ruth, unha cuestión interesante, non é, e xa nos vamos meter de cheo, é sobre todo a nivel deportivo en Ourense, un pouco, pois, as dúas vertentes, non? Que cousas pensas, bueno, pensades, non? A pregunta vai para as catro, non? Que funcionan ben e outras que están pois completamente non desatendidas e que precisan unha atención urxente. Non sei se tedes eso, pois, detectado estas cuestións. A ver, moi positivo en Ourense que hai moita xente a que lle gusta deporte, hai moita xente que practica deporte, hai crianzas que practican deporte, entonces eso é positivo, non? Ter unha poboación que lle gusta practicar deporte. E despois no aspecto negativo, pois, bueno, eso todo o mundo di o estado das instalacións. E pois tanto polo número delas, pola carencia de instalacións, como polo estado de algunhas instalacións. E o mellor habería que darlle unha volta a ver como se apoia tamén o deporte de base. Habería que haber que darlle aí unha volta. Eu, neste tema, eu vou falar para os deportes urbanos. Claro. Aquí en Ourense non ten nada. Esta cidade é un fracaso nos deportes urbanos.
Tanto o skatepark que temos para entrenar non sirve. Eu fixo un vídeo, foi o máis viral da miña conta, falando deste skatepark desta cidade. E ao final, pois, é que non tengo moito que decir, porque é que todo o mundo sabe que a cidade non serve para estes deportes. E tes comparado, por exemplo, con outras cidades galegas para poder comparar con Ourense, ou ves que algo será a nivel territorio galego? Non. En moitísimos sitios de Galicia hai moitísimo nivel tanto de infraestructuras como da xente que vive ali, porque ao final se ti tes instalacións deportivas para entrenar, vas a ter un nivel ou outro, e notase moitísimo aquí en Ourense e por exemplo en Vigo, incluso na Caniza. Eu acabo de facer un evento ali de BMX e a xente tiña un nivel espectacular, pero claro, ten un skatepark brutal, o sea, para todos os niveles, claro, notase moito. Claro, ao final influi no rendemento, non? Moitísimo. Claro. E no vosso caso, un pouco como vedes esta cuestión? Home, eu vexo claro, eu comparando, eu veño eso, da Allariz, son menos de 6.000 habitantes. Temos a cidade deportiva, onde están os campos de fútbol, as canchas de tenis, de pádel, e temos depois o pabillón municipal, que o pabillón municipal xa está usado 100% do tempo polas mañás emprega o cole, e polas tardes o Club Baloncesto Allariz e o Club Baloncesto Alaricano, e os fines de semana partidos, entón está ocupado 100%. Temos agora o problema de... hai unhas dúas equipas de fútbol sala, tanto masculino como femenino, que necesitan un pabillón para xogar. Estaban empregando o pabillón do instituto, pero chove dentro, non hai agua, porque ca normativa de Legionela, pois o instituto decidiu cortar a auga quente. Entón hai moitas deficiencias que empregando, é unha pena que Allariz, que ten un pabillón que xa está saturado 100%, tendo outro pabillón que da Consellería de Educación que non este utilizable para o 100% tamén das horas, de que os fines de semana se pudera empregar, que polas tardes nós tamén hai algunhas equipas nosas que teñen que adestrar ali porque non hai sitio no municipal. Non se pode, se está chovendo dentro, por exemplo, cuestión de arranxar as goteiras, ou se non hai agua quente, pois será cuestión de colocar un termo, de facer a analítica da Legionela e poderse, pois, a xente que practica ali deporte que se poda duchar ou rematar o deporte. É unha pena, así como de non aproveitar as instalacións que temos o 100% do tempo. E en Ourense imagino que pasará o mismo. Estou aquí, eu dou clases na Universidade Laboral, no instituto, arranxouse o pabellón, e agora fixose unha inversión potente, e agora sei que se está alugando tamén a equipos para adestrar. Eu creo que as instalacións públicas teñen que estar a disposición da cidadanía, e da igual que sexan municipais ou que sexan da Consellería de Educación, ou que foran da Xunta ou da Diputación, vamos. Claro. Eu estou con ela, creo que a cidade, pois, a nivel deportistas, creo que ten un gran potencial, hai moita xente xoven que aposta moito polo deporte, non só para competir, senón para, pois, cos seus amigos ou porque lle gusta realizalo. Pero sí que creo que ás veces pois, as instalacións, sobre todo, que máis chama a atención, sí que ás veces pois, non están tan ben como deberían estar, ou non a disposición total de que deberían acadar todos os equipos en todos os niveis. No teu caso, Ruth, ti que és concelleira tamén, a pregunta é clara. Ti detectas que tanto o Concello como a Deputación ou a Xunta, quer decir, realmente están investindo en deporte, apoiando o deporte na cidade? Pode haber unha institución que dá maior apoio que outro, ou realmente hai precariedade dentro de todas as ramas? Hai precariedade, porque se realmente se quixera é poñer os cartos e facer as cousas, non? Claro. O que non pode ser é que a reforma que se fixo do pabillón dos Remedios, pois fixose aí unha reforma que quedou, hai cousas que estiveron ben, pero outras non solucionaron problemas de espacio que había. E a do Couto non me vou meter, eu estiven aí como público mi madriña. Outra misma que pasou o mesmo. Había proxectos feitos na época do bipartito que se gardaron un queixón e aí ninguén os atopou nunca máis, non? Proxectos para facer centros de tecnificación que desapareceron. Entonces, pois hai que poñer os cartos para que esas infraestructuras sexan unha realidade.
É tan sinxelo como eso, adicar os cartos para que as infraestructuras axeitadas para que se poida practicar deporte pois nunhas boas condicións e estou totalmente de acordo co que dicías ti, Raúl. Non pode ser que haxa instalacións públicas que estean pechadas cando hai xente disposta a utilizalas, non? Eso debería haber un consenso e unha colaboración e un mantemento tamén. Sí, porque despois se pide a colaboración dos voluntarios de cada clube, dos que estamos, estou seguro aquí en Ourense, como de cualquier club hai moitos voluntarios, xente que está botando a mão nas directivas, somos os primeiros que cuidamos as instalacións. Hai cousas que xa non podemos subir a reparar unha goteira, xa non está a nosa mão, pero que é a limpeza de pista, o que é colocar todo o tema de marcadores, todo o que é así o día a día, pequenos arranxos a veces de eléctricos, facémonos ao final os voluntarios. É unha mágoa que estén instalacións pechadas, que se invertiron os cartos no seu día, que non se estén empregando así o público. Penso que eso, para usalo é cando se deterioran as cousas, que sexa por usalas, non? Pois se a pista se deteriora porque hai moita xente xogando, bueno, pois se hai que cambiala cada 10 anos, pois foi un bo gasto, que millor eso que algo que este pechado e que vai podrecendo por non usalo. Eu quería preguntar vos os catro, porque supoño que en cada deporte é unha realidade distinta, non? Pero pensades que nos vosos deportes nalgún momento para poder progresar hai que abandonar, digamos, a cidade ou abandonar a vosa zona? Porque sei que me vas a responder que sí. Obvio. Sí, claramente. Ti, se queres progresar nos deportes urbanos, tens que irte. Eu coñezo moitísima xente que vivía aquí en Ourense e foise pois fora, tanto Vigo, Barcelona, cidades pois con instalacións de verdade, porque ao final aquí en esta cidade estás ao borde o de deixar o deporte o de non aumentar o teu nivel nese deporte. Ao final a xente pois deprímese, ponse triste, porque é un deporte que amas e ves que na tua propia cidade non podes facer o teu deporte. Entón E entendo que hai demanda, ademais, non? É un deporte que cada vez vai a máis, non? Cada vez máis. Os pais, por exemplo, traen cada vez hai máis nenos no skatepark daqui de Ourense e non hai sitio, porque é tan pequeno que hasta hai discusiones cos pais, porque tampouco entenden. Eu sei que é difícil explicar isto, pero vouche por un exemplo. Imagínate que fan un campo de fútbol triangular. Como xogas fútbol nun campo triangular? Pois o mesmo pasa nun skatepark mal feito. Non sirve para nada, é inútil. Aquí en Ourense é inútil o skatepark. E iso é isto. E non hai, quer dizer, non hai interese pois para poder correxir, facer algo novo, non? Porque isto é un debate que, por exemplo, se daba en Pontevedra no seu momento, en Vigo, e que ao final pola presión tamén da xente pois foise, pero tardouse tempo, non? Bueno, como te comentei antes, facendo os vídeos, porque eu fago unha serie visitando skateparks por todo Galicia, quero facela tamén en España, a xente fálame moito de sacar, de unir a todos os colectivos, skate, roller, BMX, para empezar a falar e facer algo nesta cidade, o sea, empezar a mover e conseguir pois instalacións deportivas en condición. No teu caso, Ruth, tamén, quer dicir, é un deporte no que penses que tamén hai que marchar da cidade? Non sei se hai que marchar da cidade. Bueno, sí, hai que marchar da cidade. Hai clubes que marcharon da cidade. Sí, o mellor foron o Concello do lado, pero sí. E tanto na tua disciplina deportiva, Ricky, como na gimnasia. Clubes que tiveron que abandonar o Concello porque había unha falta total de apoio. E o exemplo que puxo el de un campo de fútbol triangular, un exemplo moi gráfico non é moi bo. No caso da gimnasia, pois para unha determinada competición, tipo de competición, un determinado nivel, pois aí é necesaria a altura. Tú, se non tes altura, pois é que non vas a ir a ningún sitio. Bueno, si que vas, non? Quero dicir, pero se queres seguir progresando, vale a necesitar sí ou sí.
porque se queres facer máis cousas debaixo, cando lanzas os aparatos, bueno, pois terás que poder lanzar máis alto, e sí que é unha eiva que hai. Dous paso. Pois eu creo que se queres avanzar, pois hai que marchar, por desgracia. Por eso é unha cidade moi pequena que, ao final, o deporte, pois, neste caso no fútbol, podes chegar a xogar a determinadas categorías e xa non podes avanzar máis. Entón, pois, tens que ir a cidades máis grandes con máis posibilidades, pois, al final, se queres avanzar e chegar máis lexos, tens que marchar. Non somos un club modesto, entón tamén entendemos cando, sobre todo, ten sido nenas cando teñen salido algunha nena moi boa xugando, quería progresar e quería, sempre buscamos, bueno, estar no mundo, moita xente do baloncesto, de campus e demais, e lles buscou sitio fora para que puderan seguir progresando, e se non saliu ben, volveron a casa e cos brazos abertos. Pero bueno, sería bo que o Ourense, por exemplo, a nivel de baloncesto, pois, por exemplo, que o COP tivese unha canteira que fora, pois, como pode ser do Breogán, ou como poden ter en outras cidades, non? Que o equipo profesional teña unha canteira potente, que non ten sido así. Todas as directivas novas que chegan din que van a potenciar a canteira, pero eu levo 15 anos feindo o mismo e os resultados non demostran que non teñen feito moito. No vosso caso, tanto Candela como Ruth, quero dicir, vos detectades que dentro, aparte das problemáticas que pode haber no deporte, nos deportes femininos, feminizados, etc., quero dicir, hai tamén problemas máis específicos que igual non se dan no ámbito masculino? Claramente sí que os hai, porque en relación, por exemplo, xa non sei, a nivel de, pois, de determinadas doenzas, determinadas lesións, está todo máis investigado, supoño que no teu ámbito, sobre todo, máis investigado no que, pois, nos homes, non? E non tanto nas mulleres. Despois, pois, a hora de practicar o deporte, claro, é que, non sei, a hora de conciliar tamén, en relación, non? Aí, eu creo que podes explicarte mellor, Candela. Pero que, o mellor, no nivel da conciliación non, pero nos deportes femininos, aí, a nivel de conciliación, o sea, nos deportes femininos, nos deportes, cando, a hora de practicarlo as mulleres, pois, a nivel de conciliación, vanse a topar aí, atópanse con barreiras, non? Esas sí que se atopan. A hora dos contratos, pois, o de poder vivir deso, pois tamén hai unha clara desigualdade. Non é o mesmo. Sí que existen, claramente. Sí, o sea, nos, ao principio, no club, sí que hubo moitos problemas de espazo a hora de, pois, instalacións, non? É moi complicado buscar, pois, un campo onde poder adestrar, pero, bueno, ahora, pouco a pouco, hemos avanzado bastante, temos a posibilidade de adestrar en Noira, verdad? Pero sí que, pois, ese nivel tamén as lesións tamén, quizáis, eu creo que sobre todo o espazo, o lugar, non, de darlle ao fútbol femenino na cidade tamén foi un paso moi importante, porque antes o fútbol femenino era como que non era tan chamativo nin tan sonado, e agora pois sí. E tamén nesta cuestión, por exemplo, vos, bueno, é certo que estamos vivindo nos últimos anos como que se mediatizou máis no caso do fútbol feminino, non? Pero vos percibides que este interese, quer decir, é real, que vai a máis, non? Ou que pola contra está ainda moi ligado a cuestións mediáticas moi concretas? Vou contigo e logo vou contigo. Sobre todo porque vemos que no fútbol, claro, hai un apoio que se ve que mediáticamente vai a máis, pero claro, se eso se traslada logo á realidade, teño as miñas dúbidas. É totalmente mediático, facer ruido uns días e despois, pois, todo volve a estar como estaba, porque cantas adestradoras de fútbol hai, por exemplo, non, cantas directivas, eso tamén hai que miralo. Entonces, o mellor é o ruido duns días e despois, pois, para nada repercute eso, pois, na calidade dos adestramentos das profesionais, eso no seu día a día non chega a repercutir. Claro. É verdade que é un altofalante que se pon ese problema en riba da mesa, pero
haberá que aportar solucións para que se vaya facendo un camiño que permita unha igualdade de oportunidades para todos. E tamén saen, quero dicir, diso tamén saen cuestionamentos, non? Eses deportes, e que o xeito de que se dé visibilidade ao deporte feminino, pois tamén sae quen o cuestiona, que pense que é algo forzado, non? Cando, por exemplo, eu podo falar do que coñezo na provincia de Pontevedra o deporte feminino en cuanto ao balonmán, ten un nivel de, xa non só de competitividade, sino de apoio e seguimento social moi semellante, o non igual, pero moi semellante ao masculino, non? Entón, vemos que moitas veces realmente son barreiras, non? Que as que hai máis que realmente, porque na cuestión sobre todo do fútbol, sí que saen pues, discursos moi reaccionarios que falan de que, bueno, que algo que se está metendo con calzador e todo iso, pero realmente non é así. Eu opino mesmo, que sí que non é así. Por exemplo, non sei ti como ves, por a parte ti estás no fútbol, non? Entón, claro, aí a cuestión mediática é moito máis, vemos nos últimos anos, non? Que é moito máis visible, moito máis mediática, pero non sei se pensas que hai un crecemento progresivo realmente sobre esa cuestións moi concretas. A ver, eu creo que algo de crecemento sí que ha habido, pero creo que ainda queda moito por seguir crecendo de forma máis constante. O que dixo era de non é facer uns días ruido, e xa está, é algo máis constante, máis que debería seguir loitando para que siga a igualdade do masculino e do femenino, porque en realidade non debería haber esas diferenzas. E logo tamén, para que logo non digan que estamos aquí só falando mal e rajando e dicindo malas cousas, vou preguntar aos 4 que cousas pensades que melloraron e que houve avances, ou, bueno, se vedes que non houve avances, se pensades que foron avances simbólicos, non, ou avances reais, porque tamén supoño que puido haber cuestións nas que nos últimos anos ou incluso, bueno, décadas sí que se avanzou, non? Sí que se ten avanzado, que por exemplo en determinados deportes antes a presenza das mulleres pois era moi limitada, e no sentido de que, por exemplo, todo o que é relacionado así coa musculación e con eso, pois se eras unha muller, non, pois non te metas a facer eso porque tú non tes forza, e as mulleres non valen para facer deportes de forza, non? Cando que sí que valen igual que os homes, non é unha cuestión xenética. Eu entendo que en relación ao deporte, pois hai un adestramento, hai pois eso, un repetir, insistir, unha técnica que aprender, e non é para nada unha cuestión xenética. E bueno, pois eso. Sí. No teu caso, Ricky, quer dizer, ti ves algún avance que digas ti, bueno, pois no último, que tamén aproveito para que nos contes un pouco, non, o que esos vídeos que vas facendo en redes, que nos expliques, bueno, en que redes o faz, eso, que temas tocas, etcétera, porque xa nos adiantaste un poquinho antes, pero bueno, para que nos está a escoitar e queira saber máis, non? Bueno, a pregunta de si evolucionou a día de hoxe hai moitísimos cambios. Tanto a nivel xeral como en Ourense, pregunto, Sí, hace moitísimos anos non había tantos skateparks como agora. Hai moitos skateparks. En Galicia, por exemplo, hai moitísimos skateparks. É unha locura. Non sirven para nada, pero a idea está. Aí están puestos, bueno, algo é algo. Como din nos vídeos que poño. Porque hai moita xente que, bueno, defiende o seu skatepark da súa cidade, pareceme ben, pero ao final esa xente non o usa. Entón non me sirve de nada a túa opinión se non estás aí. Entón, claro, claro que hai cambios, sí, hai cambios, pero os nenos agora tómanse máis en serio estos deportes. Ao final hai moitísimas referencias, non só eu, hai moitísima xente que fan estos deportes e ten un nivel espectacular. Aquí en Ourense hai nivel, en toda Galicia hai moitísimo nivel, pero moito nivel. E os nenos o ven, e queren ser como eles, como nós, queren entrenar para ter ese nivel. E ao final, pois, antes non se levaba tanto iso.
E supoño que ao final, claro, non é o mismo ser uns poucos, que cada vez vai habendo máis xente, o tema socialmente vai sendo máis coñecido, entón as institucións tamén teñen a obriga de dar resposta, non quer decir un crecemento exponencial que irá... Sobre todo en internet, gracias a internet estos deportes moven... Este deporte en internet se move moitísimo, pero moitísimo. Eu creo que as cidades, bueno, en xeral, toda a xente non sabe o que moven estos deportes. Para a cidade, por exemplo, para Ourense, un bo skatepark traería moitísimo turismo, porque a xente sempre quere probar algo nuevo. Un skatepark nuevo es unha bomba, es algo único. Entonces, claro, pero bueno, en este caso, pues como no hay, pues tampoco hay turismo de nuestro lado. Claro. Más bien, todos os de Ourense nos movemos a outras partes. Que como digo, ti denuncias e vas mostrando esas cousas, non? Sí, Que nos está a escoitar, onde podes seguir, por exemplo, no teu caso? Eu fago tanto en Instagram, TikTok e YouTube, con o nome de Ricky Rides, R-I-C-K-I-R-I-D-S. Fago moitísimos vídeos explicando o BMX, en que consiste, ensinando sobre todo os skateparks que temos aquí. E a xente gustalle moito. No vosso caso, eu vou contigo, Raúl, ti supoño que aparte xa levas bastantes anos, sí que lóxicamente entendo que viches unha mudanza a mellor, aínda que falemos de problemas concretos o día a día, non? Pero que tamén hai unha mudanza xeral, non? Sí, eu así as dúas cousas que da miña experiencia, por unha banda tema de adestradores, que temos millores adestradores, agora hai xente xa que se formou desde os 15 anos xa levan formándose con diferentes cursos, temos xente que fixo formación profesional dedicada ao deporte ou carreiras universitarias e os temos por ali, teñen mudado moito, que non era antes de que, bueno, que xoga ben o baloncesto, que se poña a adestrar os pequenos. Vaise, non chegamos a profesionalizar, pero bueno, que hai xente xa con máis formación e notase tamén despois en como tratamos, bueno, pois en como adestran e como se repercute no club. E despois o outro tamén é a incorporación das nenas, e que fai 15 anos nos costaba moitísimo ir formando os equipos femeninos, íbamos tendo, pero sempre nos faltaba alguna categoría, que daba hasta fai 10 anos ou 8 que non tivemos nenas en todas as categorías. E despois tamén algo que nos pasa, que despois falaremos, non sei se me estou adiantando, é o tema do abandono das nenas, e que abandonan antes, a partir de cadetes, cando rematan cuarto de ESO, non sei se ela tería esa mesma experiencia, o pasar a primeiro bacharelato, aí sí que temos esa responsabilidade delas, que teñen que estudiar máis, que teñen que temos potenciado moito que seguisen, sempre era o equipo mimado de as juniors femenino, que era importante para o club, para manter esa, porque despois do junior pues, podemos seguir xa ca senior, xa para que se incorporase no equipo femenino. E dase no caso das rapazas, xo. Das rapazas é así, en primeiro bacharelato deixan moitísimas o deporte. Nos pasaba tamén no piragüismo, sei tamén que lles pasaba, no fútbol, como non temos equipo en allá, non sei, pero eu creo que é algo xenérico, e moitas veces creo que tamén é moitos casos dos que coñecemos era polo menos da propia decisión delas de que querían dedicarse só a estudiar. Comentarios sempre, oye, que era un erro, que hai tempo para todo, hai... Vale, no teu caso, como ves? Quero dicir, estamos falando de cuestións igual un pouco máis críticas, non? Pero, quero dicir, ves avances no caso co paso dos anos, no concreto no teu deporte? Xa no que ti practiques, quero dicir, non a nivel xeral. Pues, avances, si pues ahora de adestrar, a forma de adestrar, e tamén, es que non sei moi ben... Por exemplo, incorporarse máis rapazas, ou o que comenta ela de ti detectas tamén que determinado curso, pois, hai un abandono grande, ou non ten que ser así? A ver, non sei, no meu caso, vou en segundo bacharelato e sigo xogando, e para min, a verdad que é o mellor que me pudo pasar, porque un despexe mental, o que falou el, de que esa liberdade, cando estás moi cansado do día, faz o deporte que che gusta e como que relaxas un montón, pois non podo entender, o sea, a xente que igual pois prefire estudar ou dedicarlle máis tempo a eso, e o deporte non o ve tan así, pero eu
vexo que é unha forma de axudarte o día a día. E entrando no final, eu vou contigo, Ricky, pero é unha pregunta para os 4. Vos detectades que ese avance nos vosos deportes, ese acompañamento que hai é maior a nivel social da sociedade que do que se poden dar nas institucións? Quer dicir, notades un acompañamento, unha comprensión, un apoio, un interese a nivel sociedade? No. No. Políticamente incorrecto. No, claro que non. Se non é por nós, estaría muerto. O sea, Sí. o deporte urbano estaría mortísimo se fora por eles. O sea, grazas a nós, a todos os que practican os deportes, tanto BMX, skate, roller, scooter agora, que é moi novo, pero va moi forte, estarían olvidadísimos. Pero moi olvidados. Porque é que ao final non o entenden. Xa. Agora que se fixo famoso, entre comillas, o skatepark de Ourense por ser malísimo, viñeron un montón de pues, yo que sé, xente a gravar, a falar do skatepark, pero non entenden del todo o que se fai aí. O sea, eu creo que ven máis un parque pa nenos, para xogar, para divertirse, para soltar o neno e que deixen de barallarle a cabeza a la madre ou o pai, que un sitio para entrenar. E que aí aparte sen un deporte novo sería interesante, non? Que a nivel institucional o Concello contase coas persoas, claro. Quer dicir, para facelo contase coas vosas opinións, claro. Claro, porque é como todo na vida, hai que, pois, coas persoas que saben contar para, claro. É que, pois, entre comillas, educar, pois, as cabezas, as mentes da xente que non coñece isto. Claro. Porque se non sabes, claro que non lle vai a ter importancia eso. Efectivamente. Sí, as institucións o mellor a veces poñen moitas cousas no papel que despois pois nunca chegan á realidade, non? E é verdade que ás veces sí que van por detrás da sociedade. E no seu caso, pois nese deporte pois necesita ser visibilizado, pois os deportes que necesitan ser visibilizados pois dentro das institucións pois haberá que visibilizalos, aqueles que están máis discriminados pois haberá que potencialos para que deixen de estar discriminados e para que estén que as persoas que practican eses deportes estean en igualdade de oportunidades co resto e así nos distintos eidos, pero eu creo que sí que sempre vai un pouco por detrás da sociedade. Vos nos vosos deportes como vedes? Quer dicir, que realmente hai maior comprensión, apoio social do que institucional ou? Sí, nos contamos, o sea, a miña experiencia contamos así co apoio institucional e apoio social que ao final o apoio social son os papás e a población de Allariz que ven a ver os partidos. Claro. Ese o apoio ao final que buscamos é que veñan a todos os partidos hai xente, entonces xogando como xogan tamén, pois é certo, pois se a filla do concelleiro xoga no teu club, pois sempre tes outro trato máis do día a día, pois bueno, pois sí, inda que o deixe despois. Nos aí non temos, eu non teño queixa. Sí, eu que acaba de dicir, el totalmente de acordo, o apoio social, pois as familias, os teus amigos que te apoian nese deporte, eu creo que o máis importante, o máis chamativo, quizáis. E xa, para entrar na última pregunta, se tiverades capacidade de influir e de decidir, eu vou ir con Ricky porque xa sei o que me vai decir e logo continuo co resto, pero se tiverades capacidade de influenciar no voso deporte, de decir, vale, vamos a mudar isto, xa non só para hoxe, sino para as xeracións que veñan máis adiante, que cousa ou cousas mudaríades? Neste caso tamén pode ser a nivel xeral como deporte, alén daqui das institucións e das instalacións, etc. O principio é o apoio. Os deportes necesitan apoio, crecer e que a xente os coñeza. E ao final a mellor maneira é que os nenos empecen a facelo, porque os pais, por exemplo, que veñen ao skatepark ven como os nenos falan con nos preguntan como facer X trucos, se poden probar as bicis ou a tabla de skate, interésanse os nenos. Os pais non, pero se empezan a facerse sitios
para entrenar as instalacións do que falábamos antes, novas, con normas, como que se empeza todo a educar desde un punto base que é esa instalación. A instalación é moi importante. Eu creo que pa todo. Entón, no punto de ter a instalación xa na cidade e que a xente empece a ir ali, ou é todo. Entón, bueno, para min eso é o máis importante. Entonces necesitamos pois a axuda de los que mandan, ao final. Claro. Eu estou de acordo con él, que sí que non é certo que o deporte de base, promocionalo o máis que se poida, para ter unha canteira e apostar por o local, que é o que nos está facendo dende o, bueno, por lo menos dende aquí no Concello de Ourense, dende o goberno municipal, que sempre queren traer xente de fora sempre mellor, parece que todo vai ir mellor coa xente de fora, vender os clubes a clubes de inversión, a fondos de inversión, pois non, aposta polo deporte local, aposta por ter unha boa canteira, polo deporte de base e despois mellorar as instalacións. No vosso caso, eso, se tiverades varita máxica... Eu, como reflexión así final, tamén diría que os cartos que se gastan en deporte ao final é unha inversión, non é un gasto. Entón, hai que pensalo como eso, sobre todo na base, creo que é importante invertilos na formación da base, pero seguir tamén ca instalación para toda a cidadanía. Claro. Eu tamén creo que é importante as subvencións tamén para o deporte, porque sobre todo nas bases, que é moi importante porque non só formas deportistas, formas as persoas, xas de moi cativos, creo que é moi importante pois apoiar eso e loitar por elos. Pois nada, eu, bueno, darvos as grazas porque penso que tocamos un tema moi interesante e que moitas veces vamos ás cuestións máis de novidade, de última hora, problemáticas que acaban de suceder, pero penso que isto, aínda que sexa algo que non é tan mediático, si que o deporte é algo que afecta a gran maioría da sociedade. Entón, bueno, pola miña parte darvos as grazas por estar neste podcast e nada, xente que nos estades a escoitar, sabedes que como sempre todas estas conversas están en formato podcast no iVoox e no Spotify, tamén en formato vídeo no YouTube e nada, agardamos poder traer novas sesións sen Ourense non hai país, nada máis, deixámoslo aquí, moitísimas grazas e chao.